poética, sinódica luz, trata das distintas manifestacións da luz, igual que os pintores impresionistas reflectiron a luz nos distintos momentos do día, a luz do abrente, a luz do solpor, eran distintas. Na Catedral de Rouen vese claramente como a luz do mencer é distinta da luz das 12 ou é distinta da luz do solpor. Nosotros tratamos as distintas incidencias da luz nos distintos estados de ánimo e vemos como cada estado de ánimo supón unha manifestación da luz tamén diferente. O mismo cos distintos sentimentos e as distintas situacións humanas. É distinta a percepción da luz co desespero, co abrente, co profundo, co medo, coa cobardía, coa ofensa, co desacougo, co fracaso ou coa morte. A persoa na que incide esta luz percibe dunha maneira distinta os seus estados. Voulles ler agora unha destas manifestacións, luz do abrente. Era unha gaita apuntando unha alborada, no horizonte primeiro que abría as súas ás brancas na luz, e degraía rayos nas notas tecidas polos cotenos, atoutiñando ocos que pechaban e abrían silencios, nas fendas abertas, o soporte no fol do amencer. Soutos acastañados de ourizos salaian sons entrecortados e montan no cabalo verde dos chans, redobran nos ocos dos montes polos que baixa o folgo de ríos cantareiros cara a alba vestida de manto polos galos do albor. No roncón das horas cobres unha morea de nubes que copian azuis no mar dos ceos chegando a amencer. Cartéis de señardade deturpan os roteiros da nova luz, mas repenican ornados os sons da alborada na veiga que copia cabalos pacendo o primeiro sol nada máis ver. Luzada de paxaros rechouchando abrentes, nos matíns do punteiro describindo as leiras que se estenden lonxínquas a mecendo dolores no roncón que perde as horas da paz inmensa que aluma no noso ser.